Neste domingo temos unha cita imperdível en Compostela na manifestación para rexeitar o proxecto de macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. É imprescindível que esta sexa unha manifestación masiva para deixar unha mensaxe ben clara ao Partido Popular e á Xunta de Galiza que non queremos ese proxecto porque é gravemente lesivo para os intereses do noso país. Un proxecto que ameaza o río Ulla e, por tanto, tamén todo o sector marisqueiro da ría de Arousa. Un proxecto que impulsará aínda máis eucaliptización e, nesa medida, perda de biodiversidade, que ameaza especies protegidas da Serra do Careón, que implica emisións atmosféricas moi contaminantes. En definitiva, unha bomba ambiental no corazón da Galiza. O BNG está a favor dunha industrialización do noso país, mas ten que ser unha industrialización racional, que parte de desenvolver todas as potencialidades que temos e non precisamente que pretenda destruir aquelas que xa estamos aproveitando e que aínda teñen posibilidade de se desenvolver máis. Por iso, chamamos a que todo o mundo estea o próximo domingo 15 en Santiago de Compostela para deixar alto e claro que non queremos esta macrocelulosa de Altri. O domingo imos berrar máis unha vez: Altri non.